O Camping Ría da Arousa Orlando e o Moucho fixerónse coa victoria na cuarta proba da Liga de Cruceiros Ría da Arousa. As augas da Ría da Arousa, que bañan Rianxo, acolleron este sábado unha nova regata marcada na Liga de Cruceiros Ría da Arousa. A cuarta proba desta cita deportiva contou con moita igualdade entre os participantes das distintas categorías, sobre todo en cruceiro e regata. No apartado regata, o Moucho do Club Náutico de Ribeira fíxose coa vitoria na proba e detrás entraron os Antanas do Club Galicia e o Chispe Tren do Arousa Norte. Sen embargo, na clasificación xeral da Liga de Cruceiros non hai cambios, xa que os Antanas segue o fronte da Taua en regata, seguido do Moucho e do Chispe Tren. En cruceiro, a regata estribo dominada polo Orlando do Arousa Norte, que entrou por diante do galopín do Náutico de Ribeira e do Arosa sexto, tamén do Náutico Ribeirense. A Xeral mantense xa que Orlando tamén encabeza a clasificación, mentre es que o galopín permanece segundo e o Tordous pecha o podio. En cruceiro regata o dominador desta cuarta proba foi o Camping Ría da Rosa do Náutico da Pobra, que se impuxo o Fisius do Club Galicia que entrou segundo e a Pilara de Ribeira que foi terceira. A clasificación xeral si sí, ten un pequeno cambio nesta categoría, xa que o Fisius segue líder e o Camping Ría da Lousa é segundo, pero a pillara toma o terceiro lugar, desplazando o Pico Norte o cuarto. A quinta regata desta Liga de Cruceiros Ría da de Lousa desenvolverase en Vila García da Lousa o Vindeiro Día da Zoito.